Galicia xa administrou máis dun millón de doses de vacinas contra a COVID. Esta semana vanse poñer 180.000 inxeccións máis. Arestora, un de cada 10 galegos está inmunizado coas dúas doses da vacina. Que tal? Moi boas tardes. O avance da campaña de vacinación achega a esperanza de poder frear os contagios. Hoxe notificáronse 127 positivos novos e esa é a cifra máis baixa das últimas dúas semanas. Sí, son os datos que vai analizar esta tarde os membros do Comité Clínico e que marcarán o novo mapa de restriccións por concellos. Mónica. Si reúnense tras unha xornada na que se realizaron máis de 10.000 probas diagnósticas e na que os números da pandemia seguen estables, de feito, hoxe temos só 7 casos activos máis ca onte. Unhas cifras que os membros do Comité Clínico non dubidan en cualificar de positivas e mesmo así optan pola cautela e pola prudencia na desescalada para non dar pasos atrás. Temos que ir con sentidiño pouco a pouco para tomar outro tipo de medidas, como por exemplo o tema da apertura dos bares con hasta as 11 da noite. Todavía non estamos nesta situación porque a incidencia acumulada, ainda que está estable, sigue aumentando pouquinho a pouco. O Supremo obriga ao Ministerio de Facenda a devolverlle a Castela e León 182 millóns de euros e abre así a porta a outras comunidades que, como Galicia, tamén reclaman os cartos do IBE de 2017. No seu recurso, Galicia aínda preitea por máis cartos, en concreto por 200 millóns. En total, se todas as autonomías reclaman, están en xogo máis de 4.000 millóns de euros. A Xunta sempre defendeu que o Goberno Central tiña unha débeda pendente. A Xunta de Galicia sempre defendeu que había unha cantidade que o Estado lle tiña que pagar ao Goberno Central e que se negaba a pagarlle, o mismo defendeu Castela e León, acaban de darlle a razón. Esperemos que no caso de Galicia suceda o mesmo. E hoxe aprobouse no Consello de Ministros o plan de recuperación que o Goberno ten que enviar a Bruxelas se quere conseguir cartos europeos para remontar a crise da COVID. O plan recolle as reformas pendentes a cambio deses fondos, como a das pensións, a laboral e tamén unha suba de impostos. As cartas ameazantes centran a campaña electoral á Comunidade de Madrid. O home que enviou o sobre coa navalla á ministra de Industria declara hoxe ante o xuiz. Sábese que padece esquizofrenia e que xa mandara máis paquetes. A policía localizou uno porque puxo o seu nome e dirección reais no remite do sobre. En canto ás outras tres cartas, as investigacións policiais apuntarían a unha persoa que actúa soa e que busca publicidade. Se vellaba cousa do pasado, pero a heroína volve estar nas rúas. Unha operación contra a droga desenvolvida en varias localidades costeiras galegas saldouse polo momento cunha dúcia de detidos. Buscamos a última hora nun deses puntos. En Cambados, María. Sí, durante toda a mañá practicáronse detencións e rexistros simultáneos en diferentes localidades, como aquí en Cambados, Vigo ou Ferrol. Trátase dunha macrooperación conxunta entre os diferentes corpos especialistas da Garda Civil e a Policía Nacional. Como resultado da investigación, tras a incautación en outubro do ano pasado en Ferrol dun alixo de 4 kilos de heroína. O xulgado de instrucción número 1 de Cambados dirixe esta operación que continúa aberta. E así vivironse momentos de tensión entre as mariscadoras de Vilaboa e as de Arcade, na ría de Vigo. A presenza da Garda Civil evitou que a cousa fose a maiores. As de Arcade queren extraer as ameixas porque din que hai bastante bivalvo e que a Consellería lle lo permite. As de Vilaboa acolléronse ao paro e non queren que vayan as outras mariscadoras. E tamén estaremos en Lugo seguindo de preto os traballos dun grupo da policía científica. Son expertos en investigar incendios, se levan dende esta mañá no polígono do CEAU. Como saben, o incendio arrasou varias naves hai dúas semanas e intentan saber cal foi a orixe. A zona cero é a nave de Castro Parga onde se iniciou o lume. A tarefa é complicada, todo quedou destruído e teñen que ir con cuidado para evitar o contacto co amianto que hai en varias cubertas, que é tóxico. A nai de Desiree Leal, a nena que aparecera morta na súa casa en Moimenta no ano 2019, vai seguir en prisión preventiva. Ana Sandamil é a única acusada da morte da súa filla, que tiña 7 anos. A Audiencia Provincial de Lugo desestima practicar dilixencias novas como pedía o pai e ratifica o peche da investigación. A intención é poder celebrar o xuízo polo crime da pequena antes de que finalice este ano. E o tempo segue revolto. Hai nubes e claros que van alternando con chuvias e tamén podemos ter treboadas e saraviadas puntuais. Na zona norte, o vento do nordés fará que baixen as temperaturas, mentres que no sur poden mesmo subir lixeiramente.